Baixo a organización do Club de Remo Cabo de Cruz, en colaboración co Concello e Federación Galega de Remo, disputarase este vindeiro sábado a 8ª edición da regata de Bateis Concello de Boiro. A proba arrancará ás 10:30 da mañá, coa disputa das regatas das categorías base. Ademais das bandeiras para os equipos que acaden maior puntuación nas modalidades masculina e feminina, haberá medallas para os 3 primeiros clasificados en cada categoría. A previsión é que asistan máis dunha dúcia de clubs, coa participación de preto de 100 equipos. Sairán primeiras categorías máis xóvenes, como son o Levín, e iráse hasta os absolutos. Todos estes equipos optarán por premios tamén gracias ao Concello de Boiro, medallas de bronce, prata e ouro para os barcos mellor situados en cada categoría, e despois para premiar, como ven sendo na Liga de Bateis, que o que quer premiar é a labor de club, optarán as bandeiras os clubs con máis barcos mellor situados, seguindo tamén o sistema de puntuación da normativa da Liga Galega de Bateis. Unha das principais novidades da proba será o cambio de ubicación. O campo de regatas trasládase do Peirao de Cabo de Cruz, lugar habitual, o Bodión, debido ás previsións meteorolóxicas adversas para ese día. Temos que anunciar xa o cambio da ubicación do campo de regatas, que iba a ser no Peirao de Cabo de Cruz, na zona de Curbera, como foi outros anos por tema de abrigo, pero debido ás condicións meteorolóxicas e tamén á manifestación que hai contra de Altri, pois temos que cambiar a ubicación do campo, porque vais a dar a saída de moitos barcos para dita manifestación e poden entorpecer a labor da regata, poñendo en perigo os rapaces. Co cal vamos levar para a zona do Bodión, xunto ao outro noso patrocinador, o noso principal patrocinador, Gealsa Rianxeira, vai estar ali ubicado o campo de regatas. Dende o Concello, que colabora na organización, agardan a que a proba poida celebrarse con normalidade, a pesar das previsións de mal tempo. Esperemos que sea unha velada de deporte bonita de ver, para o público tamén que se acerque de Boiro e de fora de Boiro. Vai vir moita xente, evidentemente, de todos os sitios de Galicia, porque veñen bateis de todas as partes da nosa comunidade autónoma. Bueno, esperemos que non teñamos que suspendela por mor das inclemencias meteorolóxicas. Ojalá se poda disputar con total normalidade e non haxa que suspendelo, pero claro, sempre temos que tomar as precaucións que mandan en estos casos, porque estamos falando dunha competición onde van a participar moitísimos nenos e nenas.